Bueno, pues hoxe presentamos aquí en Vía V unha desas obras colectivas que se pode decir que fan país, un traballo de anos firmado por un grupo de persoas probablemente cunha vocación que enseguida lle vou preguntar se é así, a vocación de describir, pero tamén a de axudar a imaginar e sobre todo a vocación de facer preguntas para que entre todos tratemos de buscar as respostas. Felipe Criado, moi boa noite. Boa noite. César Parcero, moi boa noite. Hola, boa noite. Felipe Criado, coñecido xa desta mesa e desta casa, Muchas profesor gracias. de investigación do CSIC e director do INCIPIT, César Parcero, científico do CSIC e membro tamén do INCIPIT. A excusa para ter esta conversa que imos manter, que por certo ten apaixonado, como decía, medio equipo de Vía V, este Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega que edita Xerais e que estades presentando estes días. Un traballo diferente, un traballo académico, pero cunha vocación un pouco diferente. E a primeira pregunta que quero facer antes de coñecer un pouco máis cal é a filosofía deste traballo é: se tiveramos unha máquina do tempo, Felipe, foramos a Galicia de hai 7.000 anos, que paisaxe veríamos? 7.000 anos nos pon en un momento inmediatamente anterior ao proceso de artificialización masiva do entorno que comeza precisamente coa señalización da agricultura, da gandeiría e, sobre todo, da construción dos primeiros monumentos artificiais, da primeira arquitectura monumental que ordena a paisaxe e que deixa para sempre a pegada humana na paisaxe. 7.000 anos nos pon inmediatamente na antesala deso, nun momento en que as sociedades xa están de feito intervindo sobre o medio. En Galicia, polo que sabemos, están intervindo moi activamente a través do lume para abrir pastos, para clarear o monte, eliminar o exceso de vegetación, e de algún xeito empeza a ser unha paisaxe que mostra o efecto humano presente, pero mostra dun xeito que aínda todavía silvestre, todavía, digamos, como se entende habitualmente, natural. Pero recoñeceríamos Galicia? A Galicia do presente? A ver, calquera resposta pode ser válida neste sentido. Eu me atrevo a decir que non, no senso de que todas as cousas que caracterizan a Galicia do presente, a cidade, a urbanización masiva, a pesca, o litoral, e despois sacaron deso todas as cousas que caracterizan o agro, a Galicia agrícola, non están presentes nese momento. Nesa época. Bueno, César, por que decidides facer este libro, sobre todo, por que esa vocación interdisciplinar de abordar este asunto dende perspectivas diferentes e dende especialidades distintas? Por que? Bueno, porque a paisaxe é un obxecto de estudo moi complexo que involucra dende o punto de vista da arqueoloxía, pois eso, involucra o que as comunidades, os grupos humanos no pasado fixeron, pero tamén involucra os procesos que chamamos naturais, que tamén teñen un efecto sobre as formas nas que a paisaxe se transforma, se modifica e demais, non? Entón, realmente, a paisaxe se debe abordar dende a confluencia de varias perspectivas distintas, porque, tendo unha visión únicamente arqueolóxica, pois deixamos unha parte importante deses cambios que ocorreron no tempo sin entender. Pero permitiu-vos esa confluencia de disciplinas diferentes, digamos, permitiu-vos chegar a conclusións distintas, máis sofisticadas, digamos, sobre todo este proceso? Eu espero que sí, agardo que sí. De feito, a idea un pouco esa, como comentaba Felipe, por exemplo, co exemplo este do uso do lume para modificar a paisaxe e demais, pois moitos deses indicadores de acción do lume se detectan a través de procesos de estudo, digamos, que teñen máis que ver coas ciencias naturais, co estudio dos solos e demais cousas, pero logo a interpretación dese proceso ten máis que ver tamén con pôr en relación eses incendios que se detectan nos solos, pois co tipo de ocupación que hai no entorno, cos sitios arqueolóxicos do redor e demais, non? Entón, bueno, de alguna forma ese diálogo entre diferentes disciplinas, que é algo non sempre sinxelo de facer, é o que realmente permite, pois iso, crear ou contribuir a crear un coñecemento un pouco máis complexo que simplemente tendo unha visión puramente arqueolóxica. Bueno, eu dicía que este traballo é un traballo para empezar a facerse preguntas, aínda que non se sexa especialista, como é o noso caso, os xornalistas, que sabemos de todo, pero en realidade non sabemos absolutamente de nada. Así que, Uxía Rodríguez, moi boa noite. Imos tratar de entrar en este traballo para saber un pouco que o que se pretende con este Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega. Pois imos situar os nosos espectadores. Primeiro falamos desta obra, Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega, e para comprender a súa magnitude temos un primeiro dato para compartir. 20 anos de investigación reunidos nun só volume, este cun obxectivo: reconstruir a influencia do ser humano na paisaxe galega dende o neolítico ata a época medieval. Ou dito doutra forma, un percorrido pola paisaxe para comprender a historia de Galicia. Queremos compartir unha das frases que atopamos xa nas primeiras páxinas deste libro.
A historia trata do tempo, a xeografía do espazo, a arqueoloxía das formas, a arqueoloxía da paisaxe trata das formas do espazo no tempo. Tan simple e ao mesmo tempo tan complexo, porque non se trata dun atlas ao uso a pesar do seu nome, é máis ben un atlas metafórico. Aquí podemos atopar os instrumentos e a información necesaria para logo poder imaginar esas paisaxes e así, grazas a elas, entender como era a sociedade e como vivía. A paisaxe como unha fusión de natureza e cultura, porque dende hai máis de 6.000 anos ambos os dous conceptos camiñan xuntos. Logo entraremos en detalles cunha pincelada de cada parte deste libro. Demámoase tumbas no Neolítico, da parcelación nas cidades de cobre e bronce, dos castros fortificados e da aparición das sagras, aldeas e cultivos tan característicos da paisaxe galega. Pero para rematar este pequeno e rápido resumo, outra frase. Comezábamos co preámbulo e rematamos no epílogo. Se o ser é históricamente vida, a vida socialmente hábitat e o hábitat afanosamente construción, o ser seguirá sendo como é mentres a construción que construiu siga sendo o que é. Nada máis e nada menos. Moita filosofía do que somos, porque por eso decía que é unha obra que tamén dialoga co país que queremos ser, co que fomos e co que probablemente queremos ser. Felipe, o home adapta ao territorio, conforma a paisaxe, participa nesa conformación. Estamos no momento de maior hostilidade ca paisaxe? Sí, claramente sí, pola dimensión, pola densidade da intervención humana da paisaxe. Posiblemente houve outras épocas, non moitas, pero houve outras épocas con unha escala de agresión semellante a que podemos ter hoxe, pero non ca tecnoloxía e non ca densidade de poboamento que multiplica exponencialmente esta capacidade de agresión sobre a paisaxe. E no libro recordades, César, que, por exemplo, Andalucía ten incorporada a paisaxe no seu estatuto de autonomía. Eu non sei se aquí somos conscientes do que significa a paisaxe galega. Hai unha lei da paisaxe, pero hai ferramentas suficientes, digamos, para traballar sobre ela, ter a relación correcta, xeitada con ela? Bueno, nos últimos anos se está poñendo bastante esforzo precisamente en entender mellor a paisaxe e intentar de desenvolver ferramentas administrativas, ao mellor, para xestionala de xeito un pouco máis axeitado, non o que chamamos ordenar o medio e demais. Por exemplo, nos últimos anos, recentemente, se desenvolveu un proxecto de catálogo das paisaxes de Galicia e demais, que vai un pouco nesta dirección. O problema, bueno, neste ámbito, como en calquera outro, é que pode resultar relativamente sinxelo desenvolver estudios científicos que permitan, pois eso, caracterizar como son as paisaxes, como evoluir no tempo e demais, pero logo pasar a cuestións máis políticas, máis administrativas, de regulación deso, é sempre máis complicado, sobre todo porque choca, no caso da paisaxe do territorio, máis concretamente, con algo tan concreto como a propiedade privada, os dereitos de uso dos sitios e demais cousas. A política mesmo, non? A intervención da política, o xeito de entender a política as cousas. Pode haber xente, Felipe, que diga que a arqueoloxía, ou que teña un concepto de arqueoloxía moi determinado, que ten que ver con excavacións arqueolóxicas. Como se fai arqueoloxía da paisaxe? O comentábamos un pouco antes, pero cale un pouco a metodoloxía para abordar este traballo e facer arqueoloxía desto. Podemos decirlo de outra forma. A paisaxe, tal como estamos a falar, é, ao final, un produto da actividade humana. Como tal produto, deixa restos. Incluso cando desaparece ese produto, igual que nos pasa cos achadegos que facemos nas excavacións, cando algo desaparece, termina deixando restos. Eses restos se incorporan de feito a terra, o sedimento, como restos arqueolóxicos, como restos tamén ou evidencias paleoecolóxicas ou como evidencias que poden as disciplinas paleoambientais estudar, pero en particular a arqueoloxía pode ser quen de acadar, atopar e, polo tanto, tamén estudar eses restos. A arqueoloxía da paisaxe é precisamente eso, estudar a paisaxe a través dos restos que a paisaxe deixou. Bueno, hai varios fitos que se recollen no libro, imos comentar algúns deles. Por exemplo, creo que nun dos capítulos que firmaste, Felipe, falas dunha época na que acontecen moitos cambios na paisaxe galega, porque emerxe unha paisaxe arquitecturizada, quería dicilo ben. Falamos dos anos 450-500, e despois unha segunda época, 800-900, nos que se generalizou a construción de terrazas para o cultivo, que hoxe, bueno, é unha cousa que forma parte do que somos. Como de revolucionario foi aquelo? Como de diferente foi? Foi un salto efectivamente importantísimo e, ademais, cando comenzamos esta investigación fai casi 15 anos, de feito foi unha sorpresa atopar
que este elemento que é tan consustancial, como ben viñas de decir, a esencia da paisaxe galega e o galego, este elemento que ademais poucas veces se pensa en el en clave histórica, porque como está presente, como se sigue a empregar, como sigue estando totalmente vivo entre nós, pois non pensas que poda ser de máis aló de uns poucos anos. E cando empezamos a estudarlo arqueolóxicamente atopamos que todas esas paisaxes, todos esos bancais ou calcos, pero tamén das propias terrazas que van formando as sagras, maioritariamente se construyen entre o século VI e o século X. Isto significou un cambio importantísimo. É un cambio importante, por exemplo, porque hai que pensar, é fácil pensar nesto simplemente tendo en conta a cantidade de terreno deste tipo que temos en Galicia, é fácil decatarse da cantidade de traballo que hai aí investido. É tamén fácil decatarse do planeamento que hai que facer, da organización do traballo que hai que facer. Eu creo que podemos decir claramente que a época que coñecemos como feudalismo, como señorialización, é dicir, a incorporación á sociedade de formas de dominación señoriais e feudais, tivos precisamente en grande medida as súas raíces neste proceso de estruturación do campo que significa tamén a organización dos homes e mulleres, a organización da forza de traballo e a imposición a través do deseño de unha autoridade que orienta toda esta xente para traballar xuntos. Claro, porque tecnolóxicamente hai que pensar como estaba desenvolvida a sociedade tecnolóxicamente, supuso tamén algo moi potente, supoño, non? Por que tanta xente se puso de acordo para facer eso? Quero dicir, había algún plan ou algunha instrucción superior, digamos, que indicara que había que facer eso nese momento concreto? A ver, isto ainda... Porque hai unha hipótese no libro, non? Sí, isto ainda é unha investigación aberta e que teremos que ver e dialogar de feito sobre todo os historiadores e historiadoras como se plantexa. Neste momento eu a respostaría dunha forma conxetural e a conxetura para min é que ese proceso de arquitecturización da paisaxe ten que ver coa vontade e coa intencionalidade dos señores, dos primeiros señores, de fixar a poboación ao terreno, ao entorno, é dicir, de telos para sempre vivindo no mesmo sitio, porque a xente que vive no mesmo sitio e que cultiva campos que son feraces, que son fértiles e polo tanto consiguen abondosas colleitas, é xente que pode pagar impostos. E o señor sempre vai... A min, cando falo desto, me gusta recordar o paradigma do Robin Hood. Robin Hood, quen é? O que vive na espesura, o que vive fora das relacións señoriais, agachado... Precisamente. O estar en ningún sitio te fai libre. Claro. A Igrexa, ao mellor, tamén tivo algo que ver. Totalmente. Aquí estamos cando falamos de poder señorial, sobre todo é ante todo o señorío eclesiástico. E de viño falamos tamén. Eu ainda levaría un pouco máis a esta conxetura que, bueno, temos ainda que traballar con isto. Bueno, pero hai unha conxetura efectivamente que está presente no libro que é moi chula. Sí, pero unha conxetura, non é ni siquiera ainda hipótese de traballo que podamos testar a través da investigación axeitada. Eu creo que conxeturalmente podemos ainda incluso pensar que a súa vez o motor ideolóxico dese proceso de artificialización que moveron os señores, sobre todo os señores eclesiásticos, foi o cultivo do viño. E do viño particularmente porque o viño é o líquido eclesiástico. É o líquido que se converte na sangue de Deus e, polo tanto, é tamén un moi bon motivo para non só rendir tributo a Deus, sino para manter controlados a poboación. César, por que o minifundio? Falamos sempre do minifundio, mesmo criticamos o minifundio, as consecuencias económicas que ten para o desenvolvemento do país. Que explicación ten, despois de facer unha investigación arqueolóxica da paisaxe, por que somos minifundistas neste país? E xa falo non só da paisaxe, somos minifundistas en moitas cousas, supoño que da paisaxe trasladouse demais. Por que? Que explicación ten o minifundio? Bueno, este tipo de cuestións relacionadas cos formas de propiedade, os tipos de propiedade e demais, arqueolóxicamente non son moi sinxelas de rastrexar, porque realmente nos en arqueoloxía temos os restos das parcelas e demais, pero non temos moita información acerca de quen era o propietario. Non é fácil ter esa información, non? De todos os xeitos, sí que sabemos que cando se empezan a construir os primeiros formas de o que chamamos campos permanentes, o sea, cando a agricultura deixe de ser máis ou menos itinerante e a xente empeza a cultivar de forma permanente os mesmos terreos, que é algo que ocorre na época dos castros, máis ou menos. Aí esas primeiras parcelas son dun tamaño pequeno, probablemente por cuestións
que teñan que ver coa propiedade, pero seguramente tamén con cuestións máis de tipo práctico, non? Pois a cantidad de terreo que un pode drenar, o poder regar e demais. Logo, a pervivencia histórica deso que chamamos minifundismo seguramente ten que ver con cuestións máis de tipo como se estructura as herdanzas, a relación de propiedade, a propiedade no caso de Galicia en concreto en comparación con outras zonas distintas, e basicamente supoño que ten que ver pois coa importancia dos sistemas de parentesco e do tipo de herdanza que se dá en Galicia. Falabas dos castros, César. Que supuseron os castros na conformación da paisaxe galega? Bueno, esa forma tan sólida de entender o xeito de vivir, esas plantas circulares que no libro decides ademais que son moi sólidas, digamos, están moi presentes en todos os castros. Que supuseron os castros? Bueno, os castros supuseron varias cousas bastante importantes, a verdad. Hoxe en día, o que nos vemos cando visitamos un castro é, pues, basicamente o lugar de asentamento, o lugar onde vivía a xente, pero temos que pensar que nos entornos dos castros probablemente fosen tamén entornos moi alterados pola acción das persoas, basicamente pola construción, pues, precisamente deses sistemas de campos, terrazas e demais, que neste momento, cando empezan a ocorrer. Na época dos castros prodúcese por primeira vez a fixación da poboación ao territorio de forma definitiva. Antes desa época tamén a xente iba cambiando, digamos, a súa residencia de forma temporal, por así decilo. Prodúcese tamén, polo tanto, a fixación da xente ás terras por primeira vez tamén. A xente empeza a cultivar unhas mesmas terras e probablemente os seus descendentes seguen cultivando as mesmas terras e así sucesivamente. E prodúcese tamén un feito moi importante que é o feito de que o val se convirte por primeira vez no centro da vida cotiá da xente. Antes da época dos castros, antes do ano 1000 a.C., 3.000 anos para atrás, o entorno principal no que vivía a xente era o que hoxe chamamos o monte. A xente vivía sobre todo nas zonas altas, nas zonas que hoxe para nós son zonas estranas para vivir, zonas nas que se fan outro tipo de cousas, pero a xente non fai as casas e non vive, non? E na época dos castros, cando por primeira vez o val se convirte na unidade básica de vida da xente, e a partir de aí se desenvolverán todo o que hoxe coñecemos, as parroquias, as aldeas e demais, todo sempre estruturado en torno ao val, non? Porque falades de paisaxe cóncava e paisaxe convexa, non? Cal é a diferenza entre as dúas, Felipe? Ten que ver co que acaba de decir César. Nunha época que comeza, como el decía, cos castros, a paisaxe se articula en torno aos vais deste xeito, é dicir, un xeito cóncavo. Antes desto, a idea xeral que temos, según os datos que vamos manexando, é que, sobre todo, a xente está vivindo nas partes altas, non nas partes máis altas, pero sí a mitade das serras, nos planaltos e demais. Eso fai, en cambio, unha paisaxe convexa, unha paisaxe na que, en certa medida, pasa o mesmo que pasa hoxe no val, pero invertido. Claro. Veremos enseguida como foi evoluindo toda esa paisaxe, en que punto estaríamos hoxe nesas formas cóncavas, convexas, onde estaríamos hoxe, pero imos compartir cos espectadores un traballo feito polo noso compañeiro Sauco Fernández, que ten que ver con este libro, con paisaxes que aparecen no libro e que están no fondo desta peza que poderíamos titular A Terra Fala. A Terra Fala, conversa do espazo e do tempo, verbas que debuxan o imaginario da nosa paisaxe. A Terra Fala remontase no seu discurso á orixe da cultura, como no petroglifo dos carballos en Campo Lameiro e nas pedras das ferraduras, rochas que evocan o inicio do mundo. A Terra Fala explícanos o vínculo indestructible entre a estructura do caseto e a casa labrega, anfitrións do lume e do sono desde que os séculos son séculos. Entre a silueta do cabazo e a sombra do hórreo, antigos templos do sustento e a vida. Entre a fortaleza da palloza e a magnitude do pazo, albergues conscientes da risa e das vaguas. A Terra Fala contanos vestixios dunha Galicia viaxada por 1 millón de soles e outras tantas lúas. Vestixios da historia ambiental narrada cunha conmovedora precisión polos fríos glaciais, xeos que esculpiron unha morfoloxía identitaria, engurras case eternas que o home converteu no seu fogar. A Terra Fala explícanos a través da memoria da paisaxe como xeracións de traballo labrego converteron o chan nun lugar concibido para aloxar a vida. Natureza milimetrada a base de ferrados e bosques, rochas redistribuídas para albergar eiras de mallar, onde o sol de agosto alumaba a festa e o traballo, lindes malditos que aínda cheiran a morte, fronteiras de pedra que amosan a necesidade vital da propiedade. A Terra Fala rumorea como se cavaron terrazas imposibles que cuspen a fame, testemunhas que irremediablemente darán fe da nosa existencia cando xa non esteamos, monumentos involuntarios da nosa heroicidade.
mámoas que esbozan a irremediable vontade de pertencer, como esta que adormece en do Maio, abrigos que ilustran a noite de pedra onde Pedro Madruga esperaba acazapado ao inimigo. Castros que falan da familia, da seguridade e da confianza das fortificacións, tamén murallas, millóns de pedras que un día foron o fogar de lexións estranxeiras. A terra fala, escribe coas súas formas cóncavas e convexas o atlas arqueolóxico da paisaxe galega. Estaban moi inspirados os meus compañeiros como son atlas, aparecían aí as murallas de Lugo. Gustaríame falar tamén desa época, da época dos romanos. Que aportaron os romanos á paisaxe galega, César? Bueno, aportaron algunhas cousas moi importantes, aínda que algunhas delas logo non perdurarían no tempo, tardaría un tempo en volver a reaparecer, non? A primeira cosa, eu creo, máis importante, sobre todo se o vemos en día, é que aportaron por primeira vez esa organización da paisaxe en base á diferencia entre as vilas e o agro, o campo, o espazo rural, non? Inda que, eso, logo na Idade Media isto se vai diluir moito e non vai a reaparecer ata máis adiante, é a primeira vez na que en Galicia se estrutura esa paisaxe a partir da contraposición entre as vilas e o campo, non? Algo que o separarnos é moi habitual e moi característico. E esa conexión, esa vocación por conectar todo que tiñan os romanos, eu non sei hasta que punto se tamén tivo unha influencia directa na paisaxe. Claro, esa é a segunda aportación, digamos, máis importante, que os romanos, a diferencia do que ocurre antes na época dos castros, teñen unha visión moito máis global do territorio. Para eles, Galicia, bueno, Galaecia, era unha parte dun imperio superextenso, do que tiña unha visión moi extensa ata ao extremo de producir mapas de todo ese imperio e demais. Entón, xa non é unha visión da paisaxe baseada no espazo cotiá, no espazo da aldea e na experiencia cotiá de cada persoa, sino que unha paisaxe xa planificada dun punto de vista moito máis xeral, no que se distribúe. Pois Galicia foi un sitio importante para a produción de ouro, por exemplo, para a produción de salazóns, para a produción agrícola tamén. Entón, digamos que Galicia entra a formar parte dun sistema moito máis extenso, o que fai que a paisaxe tamén se transforme para eso, con cousas como a construcción da rede de vías, por exemplo, cousas así, non? É unha escala totalmente distinta. E o Camiño de Santiago, Felipe, do que vivimos tantos hoxe, do que viven tantos hoxe, con esa explosión do turismo, está presente na paisaxe galega? Ten importancia, dende o punto de vista da arqueoloxía da paisaxe, ese camiño? Sí, non é, por certo, un tema que se trate no libro, porque o libro acaba un certo momento e posiblemente algún día cometeremos a continuidade, a continuación do libro, non? Pero, efectivamente, o Camiño de Santiago fixo, os camiños de Santiago fixeron paisaxe. Neste senso, penso que hai que recordar algo, porque o actual modelo de xestión do Camiño de Santiago levou a fixar un camiño, ou incluso moitos camiños, como os camiños de Santiago. A min aquí me gusta tamén recordar sempre o que decía o mestre de Historia da Arte de Santiago de Compostela, Serafín Moralejo, que era que cando pensamos no Camiño de Santiago esquecemos o básico de o que camiñar significaba para o mundo medieval, para a mente medieval, que era precisamente o que estaba nos Evanxeos, donde Jesucristo se definía como ego sum vía, yo soy el camino, eu sou o camiño. Precisamente o camiño é ali por donde a xente vai, e non necesariamente vai sempre polo mesmo sitio, é máis ben unha racionalidade moderna de fixación e de protección do camiño que nos leva a fixar o camiño primitivo, o camiño francés en tal sitio, pero a xente estaríase a mover 10, 15 metros ao norte ou ao sur dese camiño por onde podían, escapando mellor de bandidos ou escapando de inundacións, pongo por caso. Pois, precisamente por eso, o feito do camiñar tivo un efecto histórico denso sobre a totalidade da paisaxe. Falando de Santiago, hai un aparte dedicado ao Monte Gallás, no que hoxe está a famosa cidade da cultura. Por que era interesante este enclave para tratalo neste libro, César? Bueno, era interesante porque nese enclave tivemos a oportunidade, cando se estaba empezando a desenvolver o proxecto de construcción da cidade da cultura, se fixe un estudio do impacto arqueolóxico dese proxecto e realmente ali non había sitios arqueolóxicos entendidos de forma convencional, o único que había era unha paisaxe de terrazas agrarias que nós tivemos a oportunidade
oportunidade de estudar e que nos permitiu precisamente, creo que por primeira vez, ou unha das primeiras veces, obter o que te preguntabas ao principio, a información acerca de como e cando se empezaron a formar ese tipo de terrazas en Galicia. En ese caso obtivemos esas datacións dese século VII, VIII, que nos permitiron aproximarnos, eu creo que por unha das primeiras veces, de un punto de vista arqueolóxico, a formación dese tipo de paisaxes. Porque se tiverades que sacar unha lista, digamos, de catedrais, xa sei que a palabra non é axeitada para falar desto, pero os sitios nos que conseguistes ou recabastes máis información neste traballo, cales serían? Imos citar algúns, Felipe. Bueno, a mellor máis que de sitios pagaría a pena falar de proxectos. Por exemplo, para este traballo foi tremendamente importante a investigación, os traballos que fixemos de evaluación e de corrección de impacto arqueolóxico de grandes obras públicas como a construción da rede do gas, por exemplo, nos últimos anos, na última década, na parte da década dos anos 90, porque isto nos permitiu comprender o territorio con unha imaxe moi completa. Pensa que, por exemplo, a rede do gas ao final significou máis de 1000 kilómetros de zanxa lineal atravesando Galicia en todos os sentidos. Todos eses, cada metro deses kilómetros foi pateado, foi prospectado, foi estudado, foi documentado. E cando aparecían restos arqueolóxicos, con toda esa documentación, conseguimos ter unha ventana soberbia para comprender como, por exemplo, se distribúe o poboamento de diferentes épocas ao longo dunha transepta que corta a totalidade do paisaxe. Por iso, poderíamos falar tamén de sitios, me parece xusto falar primeiro de proxectos. Pois a ver, máis sitios, César, algún sitio especial? Bueno, no Atlas, aparte de contar un pouco esa historia da paisaxe nunha escala moi extensa e moi xeral, se inclúen algúns exemplos concretos de sitios que axudan un pouco a entender esa historia máis xeral, non? Entón, pois, supoño que máis sinxelo sería mencionar eses propios sitios que se mencionan no Atlas. Por exemplo, cando se fala das paisaxes monumentais do megalitismo, pois se fala da Serra da Barbanza, que é realmente un dos lugares onde hoxendía é máis sinxelo apreciar un pouco que poderían ter sido esas paisaxes monumentais. Contanos un pouco, por que é interesante a Serra da Barbanza? A Serra da Barbanza é interesante, sobre todo, en primeiro lugar, porque os monumentos megalíticos se conservan bastante ben, non están moi destruídos ni moi alterados, e sobre todo porque a paisaxe, polo menos, até hai uns poucos anos, e de momento, todavía se conservaba bastante ben, no sentido de que non é unha paisaxe moi afectada pola replantación de eucaliptos ou por cambios de usos do terreo e demais, non? Cosa que está mudando nos últimos anos, onde xa se están replantando, se construíron parques eólicos e demais. Pero, bueno, ainda así, é un lugar que, digamos, que permite evocar máis facilmente o que podería ter sido unha paisaxe megalítica, pois cando un lee como poderían ser esas paisaxes e ve aquelo, digamos que é máis sinxelo facer ese salto intelectual, non? E non en outros sitios onde os túmulos están cheos de eucaliptos. O exercicio de imaginación xa ten que ser supremo, non? Así que Serra da Barbanza, algún lugar máis, Felipe? Falando tamén de camiños, por exemplo, foi importante tamén no libro os traballos que se fixeron na Serra da Faladoira e ao longo do camiño real da Serra da Faladoira, da Coriscada, onde se fixeron escavacións tamén en túmulos megalíticos e outro tipo de estudos. Esa é outra das zonas importantes. Se nos vimos a cousas moito máis recentes, por exemplo, un outro sitio importante no libro, un sitio importante na paisaxe galega é a Serra do Suído, que permite, que é un estupendo exemplo de unha paisaxe gandeira creada polo sistema xa máis ben moderno, aínda que de antigo réxime, é dicir, desde época medieval e tardomedieval e moderna, de xestión do gando en terrenos de monte, que involucra, bueno, pues, operacións complexas de momento do gando, de creación de certos sitios para reservar pasto fresco para ese gando durante o verao, cando ese pasto falta nas terras baixas, de construción de chozos para albergar a vida dos pastores ou da comunidade que se move co gando. Todo iso deixou na Serra do Suído e uns restos moi interesantes que son parte tamén do estudo que se fai. O municipio de Avión, efectivamente, un sitio moi interesante para ser visitado. Que queredes facer con isto a partir de agora, César? Que vida queredes que teña?
Bueno, o que un pretende cando escribe un libro é que a xente o lea e que, polo menos, transmitir as ideas que nos tiñamos a xente que poda ler o libro, non? Entón, o libro, basicamente, o que intenta transmitir é, por un lado, pois, digamos, información ou un nivel, un discurso, unha narrativa que axude un pouco a entender como pudo ter sido a historia da paisaxe que nos vemos hoxe en día ao longo do tempo, que a xente tamén poda facer o exercicio de imaginar que outras formas moi distintas á nosa de entender o medio, a relación co medio, puderon ter existido no pasado e que a nosa forma de ver a paisaxe, de relacionarnos con ela non é a única posible, ni moito menos, sino que outras puderon ser pois, diametralmente opostas a esa, e que, polo tanto, eso tamén nos poda levar a reflexionar un pouco acerca de, da forma na que nós estamos hoxe en día a construir a paisaxe, as implicacións que eso ten, o que di de nós, o que vemos arredor, que realmente... Preguntaba antes ao principio a Felipe si creía que nestes momentos estamos na época de maior hostilidade que a paisaxe, e quería cho preguntar a ti tamén, que pensas ti de como nos relacionamos neste presente ca paisaxe? Eu creo que, como estou de acordo co que decía Felipe, en termos sobre todo de escala e de cantidade, digamos, de afección sobre esa paisaxe, sin dúbida sí, non? Porque non, basicamente, porque no pasado, por un lado, durante moitos momentos a historia da humanidade, a xente non tivo a intención de relacionarse coa paisaxe do mesmo xeito que nos hoxe, sino que había outros valores que primaban máis que os que a nos hoxe nos levan, que basicamente eu creo que a relación nosa coa paisaxe hoxe en día se define polo concepto de beneficio ou de lucro incluso, non? Nos, cando pensamos facer algo en algún sitio, sempre pensamos no beneficio que podemos obter, sexa do tipo que sexa económico, pero pode ser tamén un beneficio estético ou lúdico, pero sempre pensamos beneficiarnos de algún xeito, non temos unha visión nunca neutral con respecto a esa paisaxe, non? Entón, sin dúbida, a nivel de escala e demais, sí, e tamén polo que antes Felipe comentaba, porque hoxe en día a tecnoloxía está a nosos alcance para facer prácticamente o que queramos coa paisaxe que nos rodea. Claro, e aí enlazo co que decíamos, había unha paisaxe cóncava, unha paisaxe convexa, e que se van entendendo como consecuencia do que vai acontecendo, e estableces esa teoría, ti falas, Felipe, que nestes momentos estamos en unha paisaxe plana. Por que plana? Bueno, é unha forma de falar e de, como decía César, de evocar que a xente poda atopar imaxes para comprender por si mesma a paisaxe e facerse a súa propia narrativa. Pero se o poño en termos da narrativa do libro, o que podríamos decir, voltando á libreta, é que se fai 4.000, 3.000, 2.000 anos antes de Cristo a paisaxe era fundamentalmente así, no senso de que se ocupaban as terras altas. Se, como decía despois César, na época dos castros, na cultura castrexa, despois, digamos, do ano 1000 antes de Cristo, a paisaxe pasa a ser así, cóncava, porque se utiliza sobre todo o vale o que organiza o territorio, isto se mantén durante a época romana, durante a época medieval e moderna. O que está a pasar coa modernidade, coa transmodernidade, co momento actual, co mundo industrial e posindustrial, é que a paisaxe se vai aplanando, no senso de que as novas infraestructuras e as novas tecnoloxías que temos de intervención na paisaxe non é que a aplanen e que a fagan xa, pero sí que nos permiten ou nos generan unha percepción casi plana. Se calquera de nós vai de Coruña a Santiago pola autopista, non ten unha percepción real dos desniveles, incluso desde o coche, non temos unha percepción real dos desniveles. A tecnoloxía aplana a paisaxe e, sobre todo, as formas novas de interacción cada vez máis agresiva, máis forte, ca paisaxe, repoblacións, urbanización masiva, artificialización do medio, e xa non digamos o efecto do cambio climático, terminan de alguna forma aplanando a paisaxe. Que pensaría un habitante dun castro se o trasladáramos a hoxe, da paisaxe que temos hoxe? Supoño que lo que sería. Supoño que sí, a ver, eso sí que é un salto de imaginación bastante grande que habería que facer, pero imagino que sí, sobre todo, bueno, imagino que sobre todo pola escala do que chamaríamos o impacto humano sobre o medio, non? Realmente que é moi difícil mirar a calquera sitio e non ver a man das persoas nel, incluso, inda que nos alunsemos e nos vayamos a espazos supostamente naturais e demais, de forma directa ou indirecta, hoxe en día o efecto da acción humana está en todas partes na paisaxe que nos rodea. Hai unha chamada de atención, ou polo menos eu interpreto así no libro, que casi remata cunha palabra que vai ter que aparecer nesta conversa tamén, que é a palabra feísmo, esa palabra que tanto aparece cando se fala de paisaxe, cando se fala de arquitectura, cando se fala de territorio aquí no noso país. Imos lembrar casi as palabras finais, que as que remata o libro, neste caso Felipe Criado, en relación precisamente con este asunto do feísmo.
O feísmo non é un problema estético, senón dende as formulacións da arqueoloxía da paisaxe unha forma de habitar, unha racionalidade e unha conciencia. O feísmo, como degradación do medio, non se pode corrixir dende a estética, senón dende a acción transformadora, dende a política, dende unha política distinta àquilo que agora chamamos política. Bueno, o feísmo como unha consecuencia da política, non como algo que sexa consustancial o que somos, non, Felipe? Non sei que chamada de atención hai nestas verbas. Hai unha doble chamada de atención e posiblemente a máis importante é a que queda máis agachada. Porque a máis importante é que o libro, en xeral a nosa posición como investigadores e investigadoras, non aboga por un falso romanticismo, de que as cousas foron millor ou podían ter sido millor de outro xeito. Non, temos a sociedade que producimos e temos que manexarnos con ela e se non nos gusta temos que cambiala e cambiala activamente. O feísmo, o que estas palabras en segundo lugar recordan, é que un xeito no fondo moi urbanita, moi elitista, de chamar racionalidades de paisaxe que cando as vamos a ver teñen unha lógica interna, incluso a veces hasta un carácter de sustentabilidade tal que para min non son feas. É dicir, podo entender que para unha estética urbanita moderna, por exemplo, facer unha limitación dunhas leiras aproveitando somieres de cama, en principio resulta feísta, pero cando empezas a ver un pouco mellor o que estas verbas intentan evocar é máis feísta eso ou é feísta urbanizar de xeito indiscriminado en calquera lugar, facer paseos marítimos en todas as beiracostas, etc. Esa posición de superioridade que moitas veces seguimos mantendo a xente das cidades con respecto a xente do medio rural, un pouco aí por aí, non sei se ti compartes tamén, César, ese punto de vista. En calquer caso, no libro tamén aparece unha reflexión de Ramón Margalef que está moi ben esa frase de que non acepta, que o home non acepta finalmente que un vástago da natureza, o encargado de convertela noutra cousa. Sí, de feito, o propio concepto de feísmo é un concepto, bueno, bastante discutible, porque parece que o único que nos desagrada é que as cousas non sexan bonitas. Si fosen bonitas, casi me dá máis medo o concepto de bonitismo que o de feísmo. Efectivamente, non. Os problemas seguramente son outros, non máis os que dice Felipe, pero non é un problema realmente estético, ou a estética é facilmente correxible. Bueno, como dicíades, rematades nunha época concreta, vai haber continuación? Bueno, nós seguimos traballando en arqueoloxía da paisaxe, nunha arqueoloxía do espazo. Traballamos en moitos temas no Instituto de Ciencias do Patrimonio en Santiago de Compostela, pero o estudo do espacio, de como se construye socialmente o espazo, como se emprega, termina sendo unha constante no traballo de todas as persoas que colaboramos ali. Co cal, hai novos episodios. Agora mesmo posiblemente se poderá empezar a escribir un libro que continuara a este outro, facendo máis fincapé en temas de paisaxe medieval, que están a estudar moi ben compañeiros da Universidade de Santiago, en temas de paisaxes modernas. Por exemplo, vimos recentemente de presentarse unha tesis de doutoramento de Rebeca Blanco sobre como se construye unha paisaxe de fronteira a traverso da fortificación masiva do territorio na Guerra de Independencia de Portugal, no século XVII. E hoxe podemos ler a fronteira galego-portuguesa a traverso desas fortificacións mediante unha lectura baseada na arqueoloxía da paisaxe vemos como aparece unha fronteira onde antes non había. E podíamos seguir, incluso hoxe temos pezas de traballo que están a empezar a estudar a racionalidade das paisaxes urbáns, da paisaxe urbán barroca, das paisaxes urbáns posteriores, empregando o tipo de técnicas e perspectivas que utilizamos na arqueoloxía da paisaxe. Daquela, bueno, posiblemente calquer día nos pondremos outra vez a facer. Longa vida. Bueno, pois de verdade, Felipe, quería, César Parcer, un auténtico placer esta conversa con vos, e como decía, moi recomendable, Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega, de Cio Xerais, un traballo, insisto, que fai moitas preguntas, creo que finalmente, ou polo menos, che permite facerche moitas preguntas. Gracias aos dous, de verdade, enhoraboa. Gracias a vos e doblemente. Imos facer a última pausa publicitaria de hoxe e enseguida Uxía Rodríguez, xa saben, nos fai outra perspectiva da xornada de hoxe. Voltamos enseguida.